Hola, bueno, aquí estamos no primeiro vídeo de como encender as centrais térmicas MAU. Entonces, o que temos que ter primeiro un mechero destos longos así para poder encender sen quemarnos. A ver, o mechero. Temos que ter tamén pastillas de encendido que valen calqueiras, pero bueno, as que son de queroseno mellor, si bota máis fume. E tamén temos que ter carbón. Eu polo que eu xeralmente uso o de hulla, que é carbón mineral, que é como que quemaban últimamente as centrais de Meirama, as Pontes e todas estas. Entón, o que vamos facer primeiro é levantar as centrais. Bueno, isto realmente é unha caldeira. Metemos dentro combustible, prendemoslle lume e o fume sairá polas chimeneas e por aquí estas eran as torres de refrigeración. Pero bueno, como eso xa as quitei porque eran botes de colacao que terminaron ardendo e agora están alá arriba na atmosfera. Entonces, o que vamos facer, levantamos as centrais, metémoslle as pastillas de encendido, o carbón e lle prendemos lume. Entonces, o que estaba dicindo, sai o fume polas chimeneas, por aquí igual e por aí igual. E aquí vai haber moita calor. Entonces, o que imos facer, o que se me ocorre é poñer unha sartén en riba e prenderlle lume. Bueno, perdón, como que prenderlle lume. Poñer unha sartén en riba e coa calor a ver se damos fritido algo. Así que vou ir ensinando como facer as cousas. Agora que xa temos as pasillas de encendido en riba, poñémoslle pedriñas de carbón en riba para que o lume das pastillas encenda o carbón, porque eu xa o vin de outras veces que facía os vídeos como se chama, estaba o rojo vivo o carbón. Entonces imoslle poñendo isto así, pon as pedriñas de carbón en riba. Parece que estamos traballando nunha central térmica de verdade. E lle poñemos as pedriñas en riba. Ves, mancha un poquinho. Entonces agora que está así, poñemos as tapas en riba e lle prendemos lume. Que eso vai ser o momento máis emocionante cando empecen a botar fume as chimeneas. Bueno, o que iba a decir ao principio, este é o primeiro vídeo didáctico das centrais térmicas. Que os outros eran de como funcionaban e agora é o primeiro onde enseño como facelas. Bueno, pois agora que xa está así, collemos o mechero, vemos que teña gas, aí está cheo ata arriba. Creo que se vai a apagar con tanto vento que fai. A ver, coño, joder. Una hostia bendita. Vale, ya está. Entonces ahora encendemos as pastillas de encendido e xa se vai propagando o lume por si mesmas. Encendemos, esta é a central MAU 5. Agora encendemos a MAU 2 e agora a MAU 3, que é esta de aquí. Hacía moito tempo que non encendía centrais térmicas MAU. A ver se acerto. Bueno, un momentiño vou parar. Bueno, pois xa están encendidas. Así que vou esperar a que collan temperatura e xa lles poño unha sartén encima para freír ovos. Es que xa sai o lume por aí, xa sai fume polas chimeneas. Estamos aquí intoxicando con puros óxidos de azufre e dióxido de carbono. Pero bueno, non pasa nada. Como dicían no documental onde se facía a chimenea das Pontes no ano 75, dicían que o fume se disipaba na atmosfera, entón non creo que haxa problema. Vedes? Está salindo fume negro por aquí. Me diredes, por que sai fume negro? Porque lle metín o plástico das pastillas de encendido.
Entón, como vedes, sai fume negro. Vedes? Oi, coño, casi quemo o móvil. Aquí na central MAU 5, vedes o lume aí abaixo. Esta é a MAU 3, que tamén está botando fume abondo, e a chimenea pequena da MAU 3. Bueno, a idea desto era facer electricidade con isto, pero como non tiña forma de... como se chama? Non tiña forma de ferver agua e pasarla por unha turbina, acabei deixando as máis ben de cociña. Entonces agora poño un ovo de galiña aquí, aí mismamente, e aquí podemos fritilo. Queres velo? Pois agora veño, vou por un ovo e agora veño. Bueno, pois xa temos aquí 3 ovos das nosas galiñas, así que o que vou facer para non complicarme moito é esnafralo este encima da central. Primeiro o rompo aquí un pouquiño e o abrimos aí. Agora collemos outro ovo, abrimos un pouquiño e aí. Agora collemos outro, rompemos un pouco e aí. Agora estas cáscaras para o esterco e agora veño a revolver os ovos. Coño, porque non se parou. Bueno, pois continuamos. Se temos aquí os ovos facéndose adecuadamente. Ese caeume aí na torre de refrigeración. Tanto fume. Caeume aí na torre de refrigeración e estáse aí cocendo. Pero bueno, sabemos que se están facendo. E agora o plano das chimeneas con música de Iron Maiden. Central MAU 2. Central MAU 5. E Central MAU 3. Non sei que coño está escorrindo por aí. Pero bueno, creo que o ovo que se está fritindo. Agora vou deixar que se enfríen cala pata. E cando se enfríen xa vexo que fago cos huevos. Seguramente lles as galiñas para que coman os seus propios huevos.